Xente cre que o fútbol de barrio se xoga na lama. Inocentes. O verdadeiro partido xógase na sombra. Hai fíos invisibles que deciden quen gaña e quen perde, unha sociedade oculta que goberna a Liga da USC. Eles chámanse a si mesmos a cúpula. Crían ser os deuses da rexional, pensaron que cos seus maletíns, estratexias escuras e subornos de dous patacos podían comprar a vitoria de Batallines e enganar o destino. Pero esqueceron unha cousa: o diñeiro non cura os osos rotos e o karma non se pode hackear. Teñen a pasta ao cabrón de Bustos. E que lle por lle pagamos. Perdemos e lle pagamos. Fixo o seu traballo. Meteu en propia. Xa, pero é que perdimos. Sabían que non te ibas xogar de porteiro, sabían que tiñas mal dianteira, pero nin pouco. Non sei se é bon, pero que tomamos un mal de ollos. Si, meigallo. Meigallo, escoita, meigallo. Eu outro día vin un anuncio nunha farola. Mira, Meiga Gitana. Apunta o número, chámame xa. Chama. Apunta. 6, 683. Estás? 683. 55 61 32. Chama. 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 Gitana, os cartos non funcionan. Sobornamos a Java e aínda así perdimos. Tremendo putero. Hai que limpar o equipo. Cheiro a cartos malgastados. Cheiro a derrota. A vosa equipa está podre. Tedes un mal de ollo enriba. O sabía. E a solución? Cual é? Auga, auga de Compostela. Tendes que afogar a maldición no pozo do esquecemento. A pedra lembra e a auga de Compostela non xulga, só traga e limpa. Para acabar co meigallo que devora este equipo, o pozo esixe o seu imposto de sangue e vergoña. Seis tributos físicos. A purga de Batallines comeza agora. Primeiro, o ron Barceló de Marcos, o verdadeiro veleno dos seus tiróns musculares. Segundo, as botas de Bernabé, o fondo ca súa ineficacia. Terceiro, a gorra do míster, que o pozo lle arrefíe e lle espabile as ideas. Cuarto, o tanga que usou Alessandro na súa presentación, moito espectáculo para as cámaras. Quinto, a venda de Pacheco, que pasa máis tempo na padiola que no céspede. E sexto, as luvas de Mauro, que a auga afogue os goles en contra. O pozo tragou os seus pecados, o pacto está selado. Algúns equipos rezan para gañar, Batallines non reza, Batallines opera na sombra. Que trema a USC, porque os titiriteiros voltaron, limpos de po e palla, e esta vez veñen sen piedade. A cúpula acaba de despertar.